Trátase dun proceso organizativo no que en ningún momento se puxo en cuestión o seu futuro. Así despexa as dúbidas sobre a estación hidrobiolóxica do Con o reitor da Universidade de Santiago. Trasladar o compromiso da Universidade coa estación, simplemente estamos nun proceso de dotación dunha nova estrutura coa que queremos reforzar o papel das estacións. Temos unha rede de 3 estacións, esta de Oncoro do Con, outra de Bioloxía Mariña en Ferrol e outra no Courel, non? E queremos potencialas tanto na súa labor investigadora como tamén na súa conexión coa actividade docente. O reitor reuniuse cos alcaldes de Vilagarcía e Caldas para trasladar esta mensaxe de que o futuro das 3 estacións entre elas a do Con está garantido, buscando incrementar a implicación do estudantado. Queremos que sexan infraestructuras que utilicen máis do que se están utilizando ata agora polos nosos estudantes para facer prácticas realizadas coa súa formación, tanto en bioloxía, que é o máis directamente relacionado, pero tamén enxeñería ambiental, tamén zoología, proxectos de enxeñería no caso da titulación de Lugo, da estación do Courel. O reitor insiste en que os contratos do persoal están garantidos e que a destitución de Fernando Cobo como director débese a que dende agora só haberá un único coordinador pro Con, Ferrol e o Courel. O alcalde Vilagarcián, pola súa banda, amosou a súa satisfacción pola continuidade do centro. A estación hidrobiolóxica non soamente vai a continuar en Vilagarcía, senón que ademais estivemos falando de como darlle pois novas iniciativas e novos impulsos. O rector o que nos quería, por suposto, os alcaldes é tranquilizar que vai a continuar, que os postos de traballo van a continuar. O reitor amosouse disposto a mellorar a colaboración cos concellos na procura, dixo, de novas vías de traballo para estes centros. Polo de pronto, acordaron celebrar unha nova xuntanza nas vindeiras semanas.